Benvidos e benvidas. Son María, alumna en prácticas, e vou vos a presentar a miña peza favorita. No 874, Afonso III e Dona Ximena doan a cruz á Basílica de Santiago. Anos máis tarde, esta cruz será utilizada para a consagración da basílica. Sabemos que a cruz está presente na consagración da catedral o 21 de abril de 1211, sendo rei Afonso IX. As seguintes testemunhas remóntanse a 1572, nas que Ambrosio de Morales escribe que na Catedral de Santiago había 3 cruces con ligno en crucis e que unha delas é moi pequena cun crucifixo antiquísimo e teñena asida nunha cruz de ouro moi semellante á dos Anxos de Oviedo, no talle e na labor, salvo que a de Oviedo é un pouco maior. Segundo Antonio López Ferreiro, sería no século XVII cando se lle coloca a cruz de Ordoño II, pero sabemos, grazas a Ambrosio de Morales, que xa estaba colocada anteriormente. Engade López Ferreiro que a cruz de Ordoño II cóbrese cunha chapa de prata dourada de pésimo gusto, sobre a cal se lle aplicou un crucifixo tamén de prata. José de Villamil y Castro escribe no 1866 que a cruz ten outro Cristo que non é o de Ordoño II, senón que é unha aplicación moi posterior. Ao ano seguinte cáptanse as fotografías máis antigas que conservamos, onde podemos ver todos os engadidos aos que se referían os autores anteriores. López Ferreiro, a finais do século XIX, indica que se lle retiran todos os engadidos anteriores para recuperar o seu aspecto orixinal. Así o amosan as fototipias de Hauser e Menet, realizadas no 1906. O 7 de maio de 1906, a cruz de Afonso III desaparece da Capela das Reliquias. No 1917, dáse por perdida e encárgase unha réplica de bronce dourado ao prateiro Ricardo Martínez Costolla. A peza que vemos hoxe realízase no ano 2004, seguindo os mesmos procedementos artesanais coas que fora realizada a cruz orixinal no século IX. Finalmente, púidose reconstruir acatando a orixinalidade, grazas ás investigacións para poder recuperar os elementos perdidos. O que vemos actualmente no Museo das Peregrinacións e de Santiago é unha réplica dunha peza que estivo presente nos momentos máis importantes para a catedral e a historia da cidade.